Facemos esta convocatoria pública para deixar claro cal é o candidato do Partido Popular en Xinzo de Lima nesas eleccións municipais de 2011, unha vez coñecido por boca do actual alcalde que decidira non concurrir como candidato a esas eleccións municipais. El 29 de mayo de 2011 está previsto que se celebren las próximas elecciones municipales e Isaac Vila ha tomado la determinación de no volver a presentarse. Eso sí, seguirá manteniendo su cargo de senador y el de presidente local del partido en Xinzo. En su lugar, el nuevo cabeza de lista será Antonio Pérez. O que lle vexo o candidato que se postula, Antonio Pérez Rodríguez, moitas ganas de traballar, moitas ganas de facer política local, e iso é importante, o que haxa unha persoa que efectivamente teña ganas de ser alcalde e de loitar por o Concello, por todo que, como todos sabemos, a política local é moi comprometida, é moi difícil, pero tamén moi bonita. Empresario de la comarca de Alimia, concelleiro de Medio Ambiente y Tráfico, teniente alcalde y diputado provincial, Pérez está convencido de que será el próximo alcalde de Xinzo. A miña proposta foi sempre clara desde o primeiro momento. Eu non me escondín de nada nin de nadie, sino que eu, como ben dixo o alcalde, esta proposta eu elevei ao grupo de goberno de Xinzo fai meses, probablemente en novembro do ano 2009, non lembro exactamente a fecha. Eu puxen encima da mesa,